Dos 6 parques naturais que hai en Galicia, 3 están na provincia de Ourense, o Invernadeiro, o Baixa Limia Xurés e a Serra da Enciña da Lastra. 3 entornos naturais dunha beleza extraordinaria, pero que, sin embargo, seguen sendo descoñecidos para moita xente. Dende o ano 1999, cada 24 de maio, celébrase o Día Europeo dos Parques Naturais, precisamente para dar a coñecer estes espazos. Pois dentro das dereitos que temos todos de ter un medio ambiente que poidamos coñecer e disfrutar, pois a nosa labor aquí hoxe en Ourense dar a coñecer a xente da cidade pois que existen estes espacios que moitas veces son descoñecidos e que a xente poida vir a coñecelos e disfrutalos e que para iso están. Entón, no noso stand hoxe temos diferentes informacións, pois mapas de cada parque con os roteiros que tú podes facer cando te achegas ata lá, información do centro de recepción de visitantes, que podes atopar en cada ruta, pois fauna e flora característica representativa de cada zona, un pouco a estacionalidade, non, na que tú podes ir, e a verdade que está pois sendo super ben acollido por toda a cidadanía e, bueno, é o que queremos, non? Que a xente que se achegue aos nosos parques naturais. A celebración en Ourense contou con distintas actividades. A primeira, o acto institucional. Anímovos a coñecer estas ollas naturales e descubrilas. E dende o Goberno galego somos conscientes da importancia de promover o coñecemento e o recoñecemento da sociedade sobre este patrimonio natural como seguro para a súa conservación. E, por tanto, todo o que fagamos hoxe por sensibilizar, por coidar ou por amar o que é os nosos bens, dende logo que eso vai a ter un retorno moitísimo máis grande o día de mañá. Non só na nosa saúde, sino tamén, en moitos casos, como retorno económico para os veciños e veciñas precisamente das vilas que se sitúan nesos parques ou onde esos parques están situados. Máis tarde chegarían os nenos, en particular estes ecovixiantes, un grupo de alumnos do Colexio Franciscanas.